Xeografía e Historia impartidas polo mestre de Física e Química, Tecnoloxía ou Francés. Nesta situación atópase o Instituto de Poio 15 días despois de iniciar o novo curso. A profesora que pertence a esa praza non se puido incorporar por estar ocupando outro posto nun organismo dependente da Consellería de Educación. Esta mañá o profesorado concentrouse no centro reclamando á Xunta que cubra esa praza. A Consellería non nos está mandando ninguén a cubrir esa praza. Entón o centro está todo organizado cos 48 docentes que temos que ter, que nos dixeron no mes de xullo que íamos ter de plantilla, e agora mesmo temos 47, e faltanos unha profesora para impartir 15 horas, lectivas co alumnado de primeiro da ESO, ademais é titora dun grupo de primeiro da ESO, ese alumnado leva sen estar atendido dende o 15 de setembro, e a maiores é profesora dun grupo de xeografía de segundo de bacharelato. A directora do centro explica que están a solucionar o problema como poden, están atendendo o alumnado co profesorado que está de garda. Temos profesorado de garda para atender o alumnado e que o alumnado non estea só no horario que está no centro educativo, pero poden estar nesas 3 horas. Cada grupo de primeiro da ESO ten 3 horas da materia de Xeografía e Historia e están sendo atendidos profesorado de Física e Química, de Tecnoloxía, de Inglés, de Francés, de Lingua, que non é especialista nesa materia. No centro preocupa en especial a atención que recibe o alumnado de segundo de bacharelato nun curso que serve de preparación para a BAU. Esta docente ten tamén 4 horas de Xeografía de segundo de bacharelato, un ano terminal, que van a BAU, que son unhas probas nas que se xogan moito e que o profesorado va moi xusto para terminar de ver o currículo. Na concentración desta mañá do profesorado participou tamén a concelleira de Educación de Poio. O Concello a semana pasada tuvo unha serie de chamadas á xefatura a inspección e a inspectora nos trasladou toda a información, todos os pasos que levaron dende o seu departamento, que todos os informes eran positivos para que esta praza estuvese cuberta. Entonces non entendemos que é o que pasa. O BNG tamén levou o asunto ao Parlamento Galego. O Bloque rexistrou hoxe unha proposición non de lei e preguntas ao Goberno para que de maneira inmediata se dé resposta a esta demanda e se garantan os dereitos do alumnado. O profesorado, entre tanto, ameaza con máis movilizacións ata que o problema quede resolto.